biblioteca e todos eles acompañaránnos ao longo do tempo. Os meus compañeiros de sexto prepararon unha especial homenaxe para todos nós, que será o seu legado para todos os que continuaremos no cole. Vannos contar como foron cambiando nestes anos. Despois farán unha pequena actuación e esperemos que vos guste a todos moitísimo. Un forte aplauso. O xogo esqueciches, o físico é un envoltorio que non elixes, pero podes decidir as túas propias directrices. Ser como queres ser e non ser como queres eles. A tua personalidade será o que leres. Que máis dá o que penses, se nin saben o que é. Que importa o que poidan dicir, se só son voces, sabes que tens que seguir sen recibir máis roces. Non te podes render nin permitir que che dé a conta. Mírate no espello e di, ninguén poderá comigo. Amigos que se irán e outros que virán, xa te digo. Iso che fará máis forte, tesme como amigo. Eu así aprendí que debía quererme. Non dependín de nadie que pudiera defenderme. Só eu podo entenderme e xa nunca me minto. Pero para coñecerme necesitei un tempo no labirinto. Desentera dunha vez a túa confianza, o que te importa e o que non nunha balanza. Cando te des conta, entón poderás avanzar. Algúns botarán lanzas que xa non te van a alcanzar. Dirty Dancing.